O Concello de Pontevedra ultima o proxecto do skatepark que se instalará na Avenida Raíña Vitoria. Así o anunciou esta mañá o concelleiro de Obras. Eu diría que é cuestión de días, pero sí, é cuestión de moi pouco tempo. Vale. Estamos igual que outro, en canto teñamos ben estudado o proxecto, comunicaremoslo. A idea pasaba pola instalación dunha praza con módulos pechada por bordes non moi altos. Será, ademais, desmontable, aínda que dende o Executivo xa adiantaban que a intención é manter o peche o tráfico da avenida. O que tamén estamos vendo é outra cousa que dixemos dende o primeiro día, que iríamos estudando como está funcionando a Rúa Raíña Vitoria, o feito de que por aí non haxa tráfico de paso, e o que estamos vendo, por agora, dun xeito aínda pouco intuitivo, pero que xa se nota, é que está funcionando ben a cidade, con esa rúa sin tráfico. Oxe Gómez asegurou que se están a realizar medicións para conseguir datos reais sobre o impacto que esta medida tivo no tráfico da cidade. Nalgúnas zonas da cidade onde isto repercute, incluso mellor a impresión do que estaba acontecendo antes. Por exemplo, refírome á rúa Eduardo Pondal, que agora ten da impresión o tráfico moi fluido, pero estamos recopilando datos. O caso de Eduardo Pondal é quizáis o máis significativo, que se ve que o tráfico ali funciona moi fluido, ou na Praza de Galiza, ou no resto de Augusto García Sánchez, etc. Inicialmente, o goberno local explicará que a avenida se pechaba para dar máis espazo ao Instituto Sánchez Cantón para poder manter as distancias de seguridade durante a pandemia. Por outra banda, xa adiantou que a rúa Alfonso XIII permanecerá tamén peonil. Neste caso, o Colexio Froebel solicitou esta mañá que se manteña a medida.